Este é un dos 6 camiños rurais nos que vende actuar o Concello de Ribadumia nos últimos meses. Houbo melloras nas parroquias de Leiro, Sisán e Ribadumia. En conxunto, a Xunta destinou uns 40.000 euros a estas actuacións a través do Plan de Infraestructuras Rurais. A través do Plan PIR podemos desarrollar un proxecto de 6 actuacións en 3 parroquias do Concello que son recollidas de augas pluviais, que son, digamos, o asfaltado e a mellora destas vías do rural. Segundo indica o alcalde, as melloras responden ás demandas dos propios veciños. David Castro fala de obras necesarias tendo en conta que melloran o acceso a terreos agrarios e viñedos. Unha opinión que comparte tamén o delegado da Xunta en Pontevedra, que hoxe tamén visitou estes traballos. Uns proxectos moi acaecidos para cubrir a demanda e as necesidades que hai aquí, principalmente para favorecer a mobilidade do que son os veciños e tamén para dar favorecer os accesos ao que son os viñedos e a horta, unha actividade sumamente importante no que é en Ribadumia. Entre o Plan de Infraestructuras Rurais e o Plan Marco de Camiños Rurais, a Xunta destinou ao Concello de Ribadumia máis de 360.000 euros nos últimos 5 anos.